Ola de novo, que tal están? Levamos todo o día aquí en Correo Televisión falando yes da operación Pokémon despois dos datos que se coñeceron a raíz dese levantamento parcial do segredo de sumario. E sen dúbida esta unha das noticias de 2013 tamén non vai a ser de 2014 aquí en Santiago. Pero houve outros dous asuntos que marcaron a actualidade en Compostela o ano pasado. E foron dúas malas noticias, o crime de Asunta Basterra e o accidente ferroviario de Angroi. Son dúas noticias que seguen a ter impacto entre a cidadanía. E hoxe queremos abordalo, coñecer cal este impacto dende un punto de vista psicolóxico. Falamos para iso co psicólogo Andrés Sampaio. Boa noite, benvido. Boa noite, que tal? Dicía que, que estas dúas noticias, sobre todo ao crime da Asunta e o accidente ferroviario de Angrois, tiveron certo impacto psicolóxico na cidadanía. Non sei se pode falar de impacto na psicoloxía colectiva da cidade. Bueno, dende logo, foron dous feitos eh, moi salientables que afectan naturalmente a xente. Non? Cando hai morte de por medio, pois eh, calquera episodio no que mm, estemos expostos a, a morte dunha persona cercana Eh, no caso de Angrois de Moitas, pois naturalmente que son que son episodios que, que nos afectan a nivel psicolóxico, claro que sí. Uh -huh. O accidente ferroviario de Angrois pasaron xa máis de, de seis meses, pero a maioría de nós temos aínda esas imaxes non gravadas na nosa retina, esas imaxes bueno, pois que son moi duras para ver sobre todo pros os que o viviron ali in situ. Non? Sabemos que hai veciños de Angrois que ainda non conseguiron recuperarse o 100% do impacto que supuxo para eles ese tráxico accidente. Cal é o procedimento habitual para que unha persoa que está tan cerca dunha tragedia pois poida volver á normalidade? Cales son as pautas que debería seguir? Bueno, Todas aquelas personas que ainda teñan pensamentos, recordos, soños relacionados con este tema, sería bo que acudiran á terapia, porque eh, o que están sufrindo é o que se chama un estrés postraumático, o que dicía, son eh, acontecementos nos que un ve a morte moi de cerca, non solamente eh, para os, os veciños de Angrois, todos os operarios que traballaron uh -huh. en, todo, en, en todo este accidente, os, as víctimas que non morreron e quedaron aquí... Eh, toda esa xente, pues naturalmente viviu algo realmente terrible. Eh, a mente neses casos pois pues, non procesa todo o que ten que procesar como un me como un propio mecanismo de defensa da propia da propia mente, non? É eh, como se puxera unha barrera, se cerrara e hai cousas que non permite que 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 nos veñan para defendernos precisamente de algo moi agresivo, non? Uh -huh. Entón iso pode manifestarse posteriormente nunha cunha sintomatoloxía de tipo ansioso, eh, somatizando mm, con insomnio, eses pensamentos que un non quere que lle veñan esas imaxes que que siguen aí guardadas. Eh, todo iso hai que, digamos, que reprocesalo, hai técnicas específicas para para este tipo de traumas, eh, a máis recente unha das que mellor está funcionando, chamado EMDR, que, eh por medio da estimulación binocular Eh, se desensibiliza ese recordo e se reprocesa ese recordo de maneira que acabe sendo o máis adaptativo posible para esa, para esa persoa. Non? Eh, pero é necesario por ser en mans dun profesional uh -huh. que controle este tipo de técnicas e facelo. As veces, eh, deixar tempo esperando a ver se a cousa se calma, tampouco é, é a mellor opción. De todas maneiras, tamén hai que dicir que no caso de Angrois, eh, o Colexo de Psicólogos, que a Unidade de Emerxencias, uh -huh. fixe un traballo excepcional que foi recoñecido por diversos organismos, por institucións, uh -huh. Eh, e moitos deles estiveron xa en moi boas mans precisamente gracias a, a uh -huh. todos estes psicólogos que colaboraron no seu día con eles. Eh, eses outros que comentas, non solamente veciños, como digo, tamén operarios, e eh, as propias víctimas, se están aínda nesta situación, eu o que aconsellaría é que se poñan canto antes nas mans dun profesional que trate o trauma en si uh -huh. sí mesmo. Porque ás veces hai xente que non percibe esa necesidade non de acudir a un profesional no momento, digamos, en quente, non? Uh -huh. e logo, co paso dos meses, si que, si que é máis consciente de que necesita axuda. Sí, porque a xente sempre pensa, bueno, o tempo o cura todo, uh -huh. o tempo, ás veces, este tipo de, de traumas non os cura, o que fai é enquistalos e logo é un pouco máis complicado acceder a eles. Eh, sempre é mellor actuar canto antes, en calqueira enfermidade, sempre é mellor actuar canto antes. En este caso mesmo, un é consciente máis de que ten un problema cando se cronifica no tempo, entón levo sen dormir non sei canto tempo, cada vez pola noite sempre teño este sono recurrente, entón empeza a ser incómodo, desadaptativo para a persoa. O seu ambiente tamén, a súa familia no traballo, os seus amigos, pois, ven que esta persona non está ben, non está como estaba antes dese de suceso traumático e tamén influen bastante para que a persona pois solicite a axuda dun profesional, non? E igualmente, pois eso, sí que é verdad que ao principio eh, hai bastante... Bueno, tamén hai bastantes prexuizos de cara a ir a, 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 un profesional da saúde mental, sea un psicólogo, un psiquiatra, porque sempre está ese estigma de eh, dirán que estou tolo, dirán que, que estou mal da cabeza. eh, hai moito... Hai que quitarse un pouco ese presuízo e, e combatir o o problema o que che está pasando sen, sen ningún tipo de miramentos, ¿no? porque ao fin e cabo é, é o teu día a día, a túa saúde, é mellor abordalo e uh -huh. máis. Dicía que pasaron xa máis de, de seis meses na ¿no? <coughs> tragedia de Angrois, cando se cumpriron seis meses houve bueno, pues, actos de, de lembranza, volveus a falar moito do, do accidente, cando se cumpro ano, supoñemos que, que será o mesmo, isto axuda ou prexudica as persoas que, bueno, pues iso, as vítimas, os familiares das vítimas, os que tiveron que traballar nos, nos labores bueno, pues de, de rescate da, das vítimas? Pois, pues, como te dicía, depende moito de se o trauma ou o recordo está ben procesado e está desensibilizado ou ainda está aí latente e non se traballou dunha maneira aceitada. Non? Eh, para unha persona no que ese trauma segue aí agochado, está manifestándose ou canalizándose por mm, mm, por exemplo somatizando nun dolor ou nunha ansiedade xeneralizada, pois seguramente eh, volver a a ese a esas imaxes no aniversario e de deste tipo de actos vai a resultar bastante doloroso e incluso pode exacerbar todavía máis os síntomas. Para unha persona que teña ben procesado ese trauma ou máis mm, sí, ben procesado, pois seguramente non vai a ser tan agresivo para a súa para a súa mente, non? Eh, eso son probas nas que as persoas se deben poñer ás veces para saber se eso lle segue afectando dunha maneira eh, que non pode aturar esa ansiedade, ese malestar que sinte ou ver eso, ou se realmente o episodio pasou ou está pasando, non? O corpo, a mente asimilou todo aquilo e pode afrontarse esa, sen, de unha maneira adaptativa. Non? E pensando xa neste caso máis nas, nas vítimas e nos familiares das vítimas, hai un procedimento xudicial aberto, moitas delas terán que bueno, pois pasar a prestar declaración probablemente, axuda a buscar un responsable da, da tragedia? Mm, bueno, Habrá, xente que sí, habrá xente que non. Neste, as, cousa, as persoas somos moi diferentes á hora uh -huh. de, de dicir, bueno, quero ter un culpable, quero saber a quen lle teño que, que, que responsabilizar do que ocorreu. E logo, hai outras que prefiren simplemente o acontecemento traumático, pois... Eh, telo ben profesado, adaptado e continuar a vida sen necesidade de buscar culpables. Tamén influen moito as creencias dun, influen moito a educación que tivo esa persona. Non creo que poidamos extrapolar a toda a sociedade unha maneira de actuar neste sentido. Non si que é verdade que eh, o principio, sobre todo, cando en quente, como dixías antes, eh, tentamos de buscar un, un culpable ao que ocorreu, porque buscamos unha explicación uhum. a todo, non? entón, parece como que ao principio decimos, si, sí, foi por esto e así, aos demais non nos vai ocorrer nunca máis, non? pero se o pensamos ben, sabemos que son acontecimentos que tamén eh, amando o home está, está implicada, pero tamén está a sorte, están moitos uhum. outros factores metidos aí, non? entón, bueno, si que en quente buscamos a responsabilidade eh, está ben que se, que se saiba cal é a responsabilidade do que ocorreu, non? precisamente para aprender dos erros e uh -huh. intentar que non volva a ocorrer. Pero non como unha, como unha vinganza, porque tampouco... Quero dicir, depende da, das persoas van a buscar eh, culpables ou van a seguir para adiante. Vamos, isto non vai a sanar o trauma, vai a ser non vai a facer que a vida sexa máis sinxela para para esas personas que continúan vivas ou os familiares ou uh -huh. os que traballaron na na tragedia, no? uh -huh outro asunto que facíamos referencia antes que marcou a actualidade de Compostela en 2013 foi o, o crime a morte de Asunta Basterra. Foi este un caso, está a ser un caso do que se leva escrito moito, do que se leva falado moito e que, bueno, eu creo que xa chegou o momento no que en Compostela estamos xa un pouco como máis fartos, non? De, de todo o que rodea, quizás aí é culpa máis dos medios de comunicación, non? Pero certo que é que Bueno, pois pues que a xente que tamén nos afectou. ¿no? Non estamos afeitos en compostela a ter sucesos violentos deste tipo, afortunadamente eh, e quizás por iso pues, ¿no? que todos tivemos un maior impacto. Sí, claro. É eh, normal tamén todas as características do suceso fan que que todos os medios se centraran no que, no que ocorreu, ¿no? unha familia de clase media alta uh -huh. que aparentemente fai o que fai... Eh, eh, unha nena de 12 anos, bueno, te, realmente para os medios de, de comunicación é moi atractivo todo todo o que ocorreu aí, pero mm, entendo tamén que a xente chega un momento que se canse, no? pero como con calqueira outro acontecemento, sempre hai un pico de atención inicial moi alto e logo eso se rebaixa, porque igualmente, inda que sigas saindo nos medios, como ti ben non creo que solamente en Santiago ou en Galicia, eu creo que tamén no resto uh -huh. de España o seguimento xa se é moito, moito máis baixo, non? E eh, tamén estamos acostumados últimamente a a querer noticias novas e falar de cousas novas cada día o, o que ocorreu onte ou antonte xa quedou como moi atrás, non? vimos a un ritmo moi vertixinoso eh, efeitos tan terribles como este ou como de Angrois eh, seguramente a xente eh, teña a conciencia de que, por exemplo, o accidente de Angrois o correu eh, fai moito máis tempo do que en realidad o correu porque houve tantas noticias e tantos acontecementos dende entón que perdemos moi fácilmente a perspectiva a perspectiva do tempo e dos acontecementos. Uh -huh. Falábamos antes de buscar explicacións as cousas que acontecen, no caso de, de Asunta Basterra tamén bueno, pues, a xente a pé de rúa trataba de buscarlle unha explicación e moitas veces esa explicación tiña que ver pois con cuestións psicolóxicas, non? Do, bueno, pues, uh -huh. de como eran os pais que poderían estar pasando. Eh, Por que facemos iso? Non podemos creer que, bueno, pues, non sei, que que haxa outros móviles, xustifícanos máis o tema psicolóxico, quizáis. Bueno, como dixía antes, sempre buscamos unha explicación eh, para todo, parece que nos tranquiliza máis, É o mesmo que cando unha persona vai a consulta, eh, moitas veces o diagnóstico eh, tranquiliza a, a persona que vai. Eh, eu estou moi en contra do diagnóstico porque logo o que fai moitas veces é perpetuar o problema porque a persona acaba dicindo eu desta maneira porque estou diagnosticado nunha depresión ou, ou do que sexa. Non? Entón sempre buscamos unha explicación e as personas nos tranquilizamos cando nos din eh, chocorre isto porque tes isto, unha palabra, da igual. En este caso, pois por ser un feito eh, a priori tan eh, alleo ao que é eh, que é unha persona normal, pois buscamos unha explicación para pensar, nós non vamos a facer eso, isto uh -huh. correulle porque este ten tal enfermidade mental e este outro ten tal enfermidade mental. Entón, é cousa deles e nos estamos a salvo. Logo a realidade é que a violencia pois leva toda a historia da humanidade acompañando ao ser humano, os comportamentos impulsivos, eh, un pouco Bueno, eh, bizarros, pois o mesmo, eh, tampouco son tan extraños. O que pasa é que aquí influe tamén moito o factor da, da similitude que vemos mm, o que se chama clase media eh, uh -huh. alta ca co matrimonio, no, en si sí mesmo. É decir bueno, pois isto se o vemos nunha familia de clase baixa, parece que é máis normal porque non sei, se pensaremos que teñen menos educación, que viven máis eh con outros valores. E, eh, sen embargo, neste caso parece que como nos comparamos permanentemente co pai e canai, uh -huh. pois temos máis medo a que eso nos ocurra a nos. Buscamos un factor diferencial logo entre mm, entre eles e nós, ¿no? Mm, efectivamente. E ao mesmo tempo eh o que decías ti, unha explicación que nos tranquilice para pensar isto non nos pode ocorrer a nos. Eu eh, nunha entrevista que facía precisamente no Correo Galego fai un tempo, eh, dicía que, bueno, tamén as persoas deben saber que Todo el mundo tiene una parte un poco más oscura en sí mismo, que no significa que puedas que hacer un acto de este tipo, ¿no? pero todo el mundo, si miramos un poco para adentro, pues vemos cosas un poco más oscuras, eh, así, no te nada malo, es mejor aceptarlo, eh, e te lo presente. para precisamente controlalo, e non mm, te lo agochado e que logo se manifeste dunha forma máis patolóxica, non? Uh -huh. Neste neste caso, neste trágico suceso de Asontabas Terra protagonista era unha nena, os nenos pois supoñemos que son máis sensibles, non, a, a certas noticias, como pode percibir un un neno pois iso cando son compañeros de clase o mellor, xente que, que coñecía a asunta e cando están no punto de mira como supostos responsables da súa morte os seus propios pais, os que se supón que a teñen que proteger, non? ata que ela sexa maior. Como viven os nenos esta información? Pues os nenos, como comentaba, son moito máis vulnerables psicolóxicamente a todo este tipo de acontecementos. Logo, o que ocorreu eh, non deixa de ser tan diferente eh, ao tipo de trauma que pode ser o de Angrois, que é unha persona moi cercana que morre ou que tives eh, como peligra a súa vida. Entón, o tipo de trauma pode ser, pode ser moi similar. Eh, É falalo que os pais o falen cos fillos abertamente se eles manifestan algún tipo de, de problemática, non? Tampouco é cuestión de abordar o rapaz e poñerte a falar de dunha forma un pouco obsesiva eh, sen vir a conto, non? Pero sí que se un nota que hai certos aspectos de dúbida no rapaz, pois o mellor é falalo con eles, eh, os nenos e máis, os nenos da idade que estamos falando, que eran xa, bueno, eh, 12 anos para non, uh -huh. creo entender, pois entenden todo perfectamente. Igual que os de menos idade entenden todo perfectamente. Eu atópome moitas veces na consulta um, pais que traen os nenos porque din, um, ten el tal problema ou um, pasa lle isto. E logo, cando quedo a solas con neno ou corrapando a consulta, vexo que Os pais tampouco falaron con el. O, o neno a mí, contame, a veces certas cousas que resultan un pouco chocante que decir pero como isto non se falou no, no, no ámbito familiar, non? Uh -huh. Porque tamén hai que ter a valentía de sintarte co fillo e poder falar eso dunha forma aberta e explicarlle tamén os, seus, os teus sentimentos e abrirte aos seus sentimentos. Non pasa nada por facelo. Non temos que dar sempre unha imaxe de... Eh, control emocional é ser eh modelos ata o punto de decir non eu non sufro non choro non teño eh ningún tipo de medos, ¿no? Bueno, hai que dar unha imaxe de seguridade ao neno, sí, pero tamén hai que falar con el e eh, eh, poderlle dicir mira, ocorreu isto eh esto estou, eu que sinto, que é o que Que uh -huh. che pasa a ti? Que que está pasando pola túa cabeza? É, é bo facelo ademais. Uh -huh. E saben os nenos expresarse ou ou somos nosos que pensamos que eles non saben? A ver, a nenos con maior madurez uh -huh. e nenos con menor madurez, no? no caso dos nenos máis pequenos, con cos debuxos eh, expresan moitas cousas, é unha das armas para traballar con uh -huh. cos nenos de menos idade sempre a partir dos dos dibuixos que fan. E cos nenos un, con máis idade, pois sí que saben expresar. Igualmente, senón, é importante que o adulto verbalice moitas das cousas que o mellor non sabe expresar exactamente o neno, pero que o adulto sí o pode expresar. Eh, a técnica, por exemplo, que comentaba antes, da, para traballar os traumas ou EMDR, uh -huh. e fa, eh, con nenos tamén se pode facer eh, o adulto, o pai, a nai, está ao lado precisamente verbalizando parte do que ocorreu por ser o neno non ten a capacidade para precisamente para facelo, non? Pero claro que hai que confiar moito máis no que no que saben e no que sinten por lo menos, non? A veces hai que interpretar un pouco tamén as palabras, claro, pero claro que saben, claro que saben expresarse. ¿sí? Uh -huh. bueno, deixando xa a un lado esas noticias tan tristes das que falábamos ao longo desta conversa, xa que estamos a falar de nenos, quería preguntarlle por un artigo seu que publicaba hai uns días, hai unha semana xa, el Correo Gallego, no que vostede falaba de, de ese concurso que tivo tanto éxito, de Masterchef Junior, víamos a nenos cociñando, pero non só so cociñando, e vostede, pois, pues, amosabase un tanto crítico, non? Co, co formato do concurso, co que vía amos co nenos chorando eh e demais, non? Si sí, bueno, eu criticaba fundamentalmente eh, basalo todo no aprendizaxe competitivo, que igualmente uh -huh. logo iso se extrapola ás escolas os institutos, a, a, vida do día a día, gustaríame ver mm, aprendizases de tipo cooperativo porque son moito máis eh, productivos en moitos sentidos para, para os rapaces, ¿no? para a integración, para a súa autoestima, para a responsabilidade personal, para a responsabilidade grupal. Eh, todas as vantaxes de aprendizase cooperativo sobre o competitivo bueno, están nos libros, non, non vou ah. ser eu o que, o que o diga. E logo, outro aspecto que non me gustaba foi eso precisamente que comentabas. Non? Creo, foi un dos dos programas que vin que tiña que cociñar para un montón de xente, non daban, se estresaban, eh, estaban ali chorando, creo, non, non creo que, que se sea positivo que as cámaras se centren nesse tipo de cousas. Estamos falando, ademais, de... Creo que había rapaces de oito anos. Uh -huh. eh, pero por que nos no? gusta tanto como espectadores? porque hai unha identificación de naturalmente os pais proxectan as súas frustracións sobre ser rapaces eh, que eles quererían que ser grandes conciñeiros ou que meu fillo sea o mellor ou vese tamén nos campos de fútbol nas categorías inferiores cando está o pai proxectando toda a frustración que ten el de non haber sido ese futbolista que quería ser Ou, ou, ese tenista que quería ser está focalizando no seu fillo está proxectando toda a súa, a súa rabia é, é, moi perigoso facelo non? É, neste caso, pois, pues, o mesmo hai o componente de, naturalmente, ver a un rapaces que cociñaban espectacularmente que, uh -huh. que era bonito de ver, para mi tamén era bonito de ver, é, é curioso de ver non? pero creo que eso se lle podía se lle podía dar un formato diferente, máis educativo, máis constructivo. Eso é o que me centraba eu, non? Porque igualmente esa mesma canle pública, eh, por exemplo, gustoume moito o programa que se fixo coas persoas maiores na que había un cantante de rock que iba e eh, facía un coro con eles e se salían a tocar e se lle daba unha ilusión moi grande a todas esas persoas que están en residencias, porque teño traballado moito neste ámbito das residencias de terceira idade e emocionábame moito ver eh como esas persoas eh poden volver a agarrar unha ilusión e sentirse vivos, sentirse partícipes, estar na eh, sentirse vivos outra vez, uh -huh. non? Era era moi bonito de de velo, e me parecía máis constructivo uh -huh. que que a outro que amosaba como algo realmente, pois pues, non sei, un pouco morboso, nada uh -huh. máis. Pero é un reflexo, creo vostede que é un reflexo da da sociedade actual, pois iso de fomentar bueno, a competitividade non a competición, non? Entre, entre os nenos é algo que acontece pues, na vida real ou cree que é algún elemento televisivo? Eu que sin lugar a dúbida é un reflexo da, da vida real, non? Pero eu mesmo recordo desde que eu eh fun á escola e se ti recordas cando ti vas á escola, eh, recordarás como eh, Tiñas que ser o primeiro e non, non tiñas eh, aprendizaxes de tipo cooperativo cos teus compañeiros. Uh -huh. Tiñas que destacar ti e tiñas que ser do grupo dos vos. E logo estaban os máis ou menos, estaban os que se supoñía que non valían. ¿no? E, dende moi pequeno, educarte neso, me parece que estás fomentando as desigualdades que logo ocorren despois, naturalmente. A parte de moitas outras cousas que reflexaba, como decía que, un, que uns nenos teñan que dedicarse a servir a 100 persoas non entendía para nada o, o porqué da situación. Non? O que me recordaba era uh -huh. a esas fábricas que hai en, en países de determinadas marcas textis na que hai nenos traballando Eh, pois 12, 14 horas é eh, bueno, é o que lles queda porque bueno, como ali se produce máis barato pois levamos as cousas para lá e xa está que uh -huh. traballen non sei. Sé, mm, parecía perigoso pensar que aquí podemos chegar a, uh -huh. a algo similar, ¿no? salvando as distancias, lóxicamente, pero sí que me, me facía pensar neso. A uh -huh. uh -huh. Bueno, pois pues fixo pensar a vostede, a nos fixo nos pensar o, o seu artigo, remata nos o tempo neste preguntoiro, non nos dá a cousa para máis. Moitísimas grazas por achegarse o xa ata aquí ata Correo Televisión. A vos. Pois isto foi todo, como dicía, rematasenos o tempo. Poden seguir vostedes informados a través de Radio Bradoiro de Correo Gallego. Nos volvemos mañá a partir das 8 e 4 da tarde. Grazas por estaren aí.